E despois do chocolate, moitos tiraron de taxi para volver á casa. Esta foi unha noite de moito traballo para os condutores que por momentos tiveron dificultades para atender a demanda. As últimas foron horas de moito traballo para os taxistas. Sí, como todos os anos, hai moito traballo, foi unha noite tranquila, todo ben. Precisamente é unha hora a punta, entonces pois estamos a tope. É un día de moito traballo. Sí, normalmente sí. Aínda así, unha das imaxes do día foi a de usuarios agardando nas paradas desesperados por conseguir un taxi. Hai 40 minutos tranquilamente. Sí. Nada, chamamos a radio de taxi e todo, pero non é efectivo. Estamos aquí esperando e non hai forma. Non, vi un taxi pasar e dije, vale, pasan cada pouco. Unha hora llevo aquí. Os taxis non chegaban ás paradas porque ían dun servizo a outro, de xeito especial a primeira hora da mañá, cando as festas de fin de ano se remataran. Claro, son horas puntuales, cando cierran as discotecas, todos queren ir. Es eso. Estamos aquí traballando moita xente e facemos o mellor posible. A xente sai ás mesmas horas, entón, aunque ainda que haxa 1000 taxis, non é andar feito. Hai coches activos, pero hai moita xente tamén. Bueno, nos traballamos sobre o ritmo, non vamos a correr máis do que debemos tampouco. Conseguir taxi foi para moitos motivo de celebración. Por fin, despois de 4 horas, nos vamos. Aínda que co cansanzo no corpo, despois dunha longa noite, mellor agardar un taxi e comezar o ano con seguridade na condución.